lixeira melloría en Galicia, unha incidencia acumulada que sigue baixando, neste caso, os secos datos de 332,74 a 14 días e 144,61 a 7. Bueno, a previsión é seguir descendendo, é certo que parece que a baixada empeza a ralentizarse lixeiramente. Neste contexto, os datos de hoxe son 10.038 casos activos en Galicia, con 242 ingresados en planta, que son 26 menos que no día de onte, un deles, que decíamos outro día, con 16 anos, outro con 18. Temos 58 pacientes na UCI, neste caso 5 menos que no día de onte, dúas persoas que teñen 23 anos e que levan unidade de críticos 12 e 8 días respectivamente. Hai tamén un mozo de 24, un de 34, un de 35 anos e tamén xente maior. 78 anos ten a persoa que máis edade ten dos están ingresados na UCI. Neste caso, no ámbito do nivel máximo de restricción, únicamente vai haber en Galicia dous concellos nos vindeiros días, un na área sanitaria de Santiago, o concello de Ordes, e outro na área sanitaria de Lugo, que é o concello de Monforte de Lemos. No relativo ao nivel alto de restriccións, vai haber 30 concellos, perdón, e no nivel medio de restriccións, haberá 55 concellos. Como vimos insistindo, a eficacia das vacinas, como todos sabemos, non é do 100%. O Servicio Galego de Saúde administrou 3.920.643 dosis ata día de onte, neste caso. Temos a 249.349 persoas sen pauta completa e 1.926.000 persoas coa pauta xa completa. O 78,2% da poboación diana xa está inmunizada en Galicia. Queremos tamén facer un chamamento especial ás mulleres embarazadas, que, como saben, tras algunhas dúbidas en algún momento sobre a conveniencia ou non de vacinarse ou esperar a terminar o trimestre, pues, finalmente hai consenso na conveniencia de vacinarse canto antes. En ese sentido, bueno, pues, saben que poden solicitar unha cita de xeito automático no teléfono 981, pero, ademais, estamos pedindo aos médicos que localicen a este grupo de mulleres e que as convenzan e trasladen a conveniencia de vacinarse o antes posible. Esperábamos un descenso más pronunciado en el número de contagios y, por lo tanto, en la incidencia acumulada. Y el motivo son los brotes que se están originando en concellos como los que comentaba antes el conselleiro, como puede ser Monforte o como puede ser Ordes, debido a, fundamentalmente a fiestas y a agrupaciones de personas de un volumen muy, muy importante. Seguimos observando que los grupos de edad donde hay mayor incidencia acumulada sigue siendo de 12 a 29 años. De 12 a 19 años estamos en 1.133 de incidencia acumulada a 14 días y de 20 a 29 años en 1.178. Aquí también yo creo que es destacable que si bien es cierto que de 20 a 29 se está observando ya un ligero descenso, no tan pronunciado como semanas atrás, nuevamente por estos brotes que comentábamos, De 20 a 29, insisto, aunque así hay un ligero descenso, no ocurre lo mismo de 12 a 19 años, donde sí que se observa un estancamiento de la incidencia acumulada, incluso en algunas áreas sanitarias un leve aumento. Estamos analizando qué población nos va a quedar todavía por vacinar. Como decíamos, bueno, coa citación de onte mesmo de todos os mozos de hasta 12 anos, digamos que por SMS, por lo xeito convencional, temos xa ofrecida a vacinación a toda a población, ¿no? Evidentemente, nos quedan algunhas persoas que pues, non puden acudir e temos que poñer en marcha un sistema pois, para poder incorporalas. Supoño que nestes días pecharemos ese sistema. Hai que, como decía, analizar os datos de que colectivos nos quedan con maior incidencia de xente non vacinada, as características destes colectivos, as características específicas desta xente máis nova que por algún motivo non se poida vir a vacinar, e con todo elo faremos unha proposta nos vindeiros días, nas vindeiras horas de sistema para incorporar canto antes a toda esa población que queda, que, como digo, pues, rematado o procedimento do SMS, pues, temos que buscar outras alternativas. Respecto á hostelería, bueno, efectivamente, na reunión de onte, na que teño que decir, frente a algunha información que vimos e publicada, que non hubo ningún desencontro cos hosteleiros, cero desencontro, totalmente o contrario.
o que hubo foi unha moi boa entendimento, moi boa relación, se pusieron encima da mesa cuestións que non estaban no borrador orixinal, como por exemplo a que vostede pregunta, o uso das barras, e dende logo bueno, o compromiso da Xunta de Galicia foi revisar o uso das barras, ou se foi algún dos temas que se comentaron, como decía antes, no comité clínico, e, bueno, pues, seguiremos avanzando as dúas partes en chegar un documento do maior consenso posible, pero, repito, sempre nun contexto de máxima relación fluida e cordial e buscando pues, o interés común, ¿no? Que a hostelería poida estar aberta nas mellores condicións posible, que, o que, ao fin e ao cabo, nos leva motivando durante os últimos meses.